Eu, ilustrísimo, bispo de Orense, teño que mirar as esquinas, que non veña ninguén e poder reincorporarme ao camiño, subindo as costas, correndo e todo tapado, para finxir que son un home normal e que non me coñezo a ninguén. Todo isto só para ir ao cine. O cine, lugar donde se cometen atrocidades según a xente da pé. Xente da cidade di que aí as películas son indecentes, que se ven cousas que non son nada cristiás, mentras que eu, sendo obispo, vou nos ver e parecenme ben, que son bonitas, boas para pasar o rato. Un día, vexo nun artigo do periódico que compro todos os días que está escrito por min, según pon aí, dicindo que o dono do cine é un mal home, que tanto él como a súa muller non son nada cristiás. Eu non dixen esas palabras, e ainda encima, despois dixen que se tiña que cerrar o cine, que eso non había maneira de sostelo. O día seguinte, chamei ao periodista que había escrito este artigo. El díxome que era o que quería escoitar a xente, inda que a mí non me gustase. Dixenche que rápidamente collera outra folla da libreta e escribira todo o que eu lle fora dicindo. Cando lle dixen que non quería que o cine continuase, que non quería que o cine se fora, díxome que non o iba a publicar, non polo ben dele, senón polo meu. Así a xente aclamaría. Teríame como unha persoa modelo a seguir. Fíxome entrar en razón, ou confundeume, non o sei. Pero eu fíxenlle caso. É así, acaba esta historia.